¿Funciona? Sí. Silencio total. ¿No se me escucha? Guay, pues nada, pues antes de nada, muchas gracias a todos por vir. Este primeiro Atlantic Labs, este ano pues intentamos hacer algo un pouco diferente, non sei, igual os veteranos son un evento que montábamos en GPulse, chamamos GPulse Labs, hai uns cuantos anos. A idea un pouco tamén salir da facultad de informática, que é o típico espacio de GPulse, ¿no? Facer cousas no centro, facer cousas tamén a un nivel máis profesional. Entón, este ano un pouco eso, xunto coa Atlántica Conf, que moitos despois de salida, intentamos mezclar as duas cousas, intentamos o que facíamos con Labs, que era en xeral software libre, non máis avanzado, non tan introductorio como facemos na CIC, mezclar un pouco tamén coa parte da Atlántica Conf, as valores que temos na Atlántica, que son valores como sobre todo de enseñar o que facemos aquí, ¿no? Facemos a tecnoloxía, o que facemos, os profesionales que temos non só aquí, sino en Calebos e Migraos, temos un primeiro exemplo na primeira charla, así que nada, eso é un pouco que queremos facer con Atlántica Labs. Antes de nada, quería aproveitar que estamos recuperando Coruña Tech. Coruña Tech pretende ser un pouco a unión de comunidades tecnolóxicas de aquí de Coruña. Entonces, a idea é un pouco que todo o mundo que veña a estos eventos sepa as comunidades que temos aquí en Coruña en concreto. Así que nada, animarvos a que vayades nas súas actividades, Meetup hai un montón, Coruña Tech, ainda non temos os link, creo, de todas as comunidades, pero algo estaremos. A idea é ter aí a referencia de todas as comunidades que facemos cousas aquí en Coruña. Así que nada, vamos a pasar todos os eventos. E se tenéis unha comunidade, animamos a que vayáis a Coruña Tech, a que vos acercáis aquí. Nada, pues Atlántica Labs un pouco xa contei o que queríamos facer. Tamén quería aproveitar para dar as gracias a Deus, non sei se coñeceis Deus, pero a empresa que nos deixa aquí a oficina, é un espacio, a verdad, que moi majo, pequeniño, que estamos moi rollo familia, que nos mola tamén na GPulse, na Atlántica. Así que nada, mil gracias a Deus tanto por darnos un espacio, como despois, a xente que está tomando cervezas por aí, hai aulas, hai colas, logo tamén algo empanada, parece, unha cousa máis. Eso, están contratando, se vos interesa, botaréis ollas, por favor. Tamén aproveito con un poquinho de spam, ainda non está 100% confirmado, pero o mércoles de estructura 7, que en principio faremos o segundo Atlántica Labs, ainda non está publicado a mitad, pero espero que esta semana lo publiquemos. Pilar Fernando Blanco, tamén outro galego mítico que está en todos os lados, a falarnos un pouco de MVPs, a falarnos un pouco de low-code e inteligencia artificial. Así que nada, igual vamos a estar atentos ao comida. E pouco máis, vos tamén con Sergio, bueno, son únicos que presentaba pero Sergio é un dos históricos do fútbol, me contaba que vamos, nas primeiras xeracións na fútbol aquí estaba, foi un dos fundadores, entonces, ahora que me monta moito predicando dos biógrafos que escribiu por LinkedIn, que estás justo aquí, porque se están en Reino Unido, se non me equivoco. Nuestra estrategia aquí fue una perfecta, ¿no? Para empezar los Atlántica Labs con mi equipo de fútbol. Así que nada, un placer. Gracias por venir. Hola, buenas tardes a todos. Gracias por vir. Habíamos visto estar aquí. Foi casualidade, realmente, cando nos presente, eu quería entender un evento. Non sei como funciona, ao final, son que acaba falando, non? Aquí estamos. Bueno, que son eu? Pois como decían, eu son daqui da Coruña, pero levo máis de 20 anos vivindo fora no Reino Unido. Traballei en moitísimas empresas nestes últimos anos. Unha cosa que é bastante diferente entre o Reino Unido e aquí, que normalmente estás dous anos en cada empresa e a seguinte, mentras que aquí é un pouco máis estable, non? Entón, nos últimos 15 anos, por ter traballar para 20 empresas diferentes ou así, o interesante é que gañei moitísima experiencia. Ata agora que me quedei bastante afincado con a que estou, que é Digitalis, que é unha empresa que me gusta moito, deixeme traballar de forma remota, así que podo ir e volver a Galicia máis a miúdo que antes. Entre un pouco as miñas aficións, pois son a única afición que teño a miña preciosa moto, que intento sacar todo o que podo, cando o clima en Reino Unido permite, que moi poucas veces. Pero bueno, é o que hai.
A empresa para que traballo pois, é unha consultoría, facemos un pouco de todo, sobre todo no que nos dedicamos é a Managed Services, que é un pouco cando un cliente nos pide, pois temos unha base de datos, queremos montarla, pero non sabemos como facelo, fallo por nós. É un pouco o que máis facemos, pero tamén facemos nos últimos 2 anos, máis ou menos, nos dedicamos moito ao AI, como que todas as empresas, todo o mundo quere meterse no asunto. Entón, pois, do que quero falar hoxe con vos é sobre por que decidimos empezar a facer self-hosted LLMs. Unha cousa que vou a recalcar xa antes de comezar é que nos meus 20 e tantos anos de experiencia en informática nunca me atopei con unha tecnoloxía que se mova tan rápido. O que fixen fai un mes non ten nada que ver co que faría hoxe en día. Entón, esta presentación a fixen por primeira vez en xuño e xa vería moitas cosas que cambiaría. Non ten, a tecnoloxía se move tan prisa que é imposible catch up, como diríamos. Desculpade se me escapan palabras en inglés, pero a veces é a falta de costume de falar en galego. Entón, por que moitas empresas nos piden agora que instalemos o seu propio LLM no canto de usar os públicos, tipo ChatGPT e todos os seus amigos? Estos son os principais. Nós traballamos, moitos dos nosos clientes son financial services, como bancos, aseguradoras, empresas que teñen moitos datos persoais de xente e que non poden permitirse que esos datos escapen. O problema de privacidade é fundamental. De feito, dos nosos clientes de bancos, ningún deles usa AI, a pesar de que se levamos uns anos con el. Eso empezan a usarlo agora cos seus internos. Nunca usarían un público, non para ser demasiado arriscado. Outro motivo que tamén nos empezamos a topar de vez en cando é a especialización. Os LLMs son enormes, necesitan muitísimos recursos. Entón, se imagínate que a túa empresa é de pesca, para que vas ter un LLM que sabe programar? Non ten sentido. Se queres un LLM que sabe moito de pesca, pero que non ten por que saber nada do demais. Entón, faz un LLM especializado, son máis pequenos e tenen moita mellor información. Cal é o problema do teu propio LLM? Que son bastante costosos. Se miras esta tabla aquí á dereita, se podes ler de atrás, adestrar un pequeno LLM pode costarse facilmente $3 millóns. Solo comezar. Se queres un LLM dos vos, estamos falando de moitísimos máis caros. Os de DeepSeek din que o que conseguiron facer por $180,000, pero é bastante increíble, a verdade. Se miras en todos os benchmarks de Llama e todos os demais, estamos falando de millóns. E por que o queres? Porque, como facía antes, a privacidade é fundamental. Non podes ter unha empresa que as tuas contas de banco, os teus datos persoais, de unha persoa copia e pegue esos datos persoais nun LLM de ChatGPT, ese público acaba nos Estados Unidos, que rompería todas as normas de privacidade. E moitas veces non temos que creer. Por exemplo, unha cousa que se nos dá conta é que extensións, por exemplo, do browser, de Chrome, ou similares, moitas delas automáticamente copian e pegan no clipboard a tu browser. Entón, sen querer, estás movendo datos públicos para públicos privados a un sistema público. Tens que ter muchísimo cuidado con iso. Iso pasa continuamente. Outra cosa que todas estas empresas que falaba antes, tipo financial services, ten uns requerimentos enormes de privacidade, que está encriptado, que está todo no mesmo país, se o banco está aquí en España, está en España, ou como moito na Unión Europea, desde logo non pode estar nos Estados Unidos. E todos estes, por exemplo, Copilot está en Azure, está hosted en Estados Unidos. O sea, se que usas de Copilot son datos en Estados Unidos. Son algunas normativas que cumplir, sabemos que non delas, canto máis importancia da tua empresa de novo repito nos sectores, estás falando de bancos, estás de unidos, basicamente.
O que non debes facer se tes unha empresa deste tipo é usar un público, fundamental. Tes que usar un modelo privado. Hai algúns ChatGPT, por exemplo, tengo a versión Enterprise, na que podes supuestamente te aseguran que os datos non están compartidos con outras entidades, pero non hai garantías de ningún tipo. E, de feito, cando foron cuestionados, admitiron que os datos van a Estados Unidos. Así que, igualmente, moitas empresas non poden meterse neses grupos. Outro importante é que estás dando datos. Explico un par de casos. Por exemplo, se vos usades ChatGPT ou Copilot ou algún destes para programar, o teu código fonte, o que estés facendo para programar, o que pertence a túa empresa, está sendo compartido con estes modelos, que está sendo logo usado máis adiante para entrenar os modelos LLM. Así que a túa propiedade intelectual túa e de túa empresa están escapando, marchan para outras empresas. Un caso moi común que me gusta poner como exemplo é de as axencias de recrutamento. Se buscades traballo hoxe en día, o 99% de probabilidades de que o vosso currículum estea procesado por un AI antes de chegar ao empleador. Ese AI ten os datos persoais, ten todo o teu career history, ten moitísima información que é túa, e mira, aí acaba, e logo cando ese busco a mí mesmo en ChatGPT, ten unha cantidad de datos que dá medo. Que debedes facer? Outro en tema de seguridade, pois intento non sacar os datos da Unión Europea. Estamos na Unión Europea, é fundamental que todo quede aquí. Eso significa non usar Azure, non usar AWS, non usar Google Cloud, porque ningún deles pode garantizar que estes datos non saian da Unión Europea. Nos recomendamos a nosos clientes que usen pequenos providers aquí en Europa, que son máis restrictivos, e ainda por riba bastante máis baratos. Normalmente aforramos 3/4 partes do coste cando usamos dos proveedores pequenos comparado con AWS. Bueno, pasamos do inicial de privacidade, vamos un pouco a discutir que hai que facer para ter o teu propio LLM. É, por desgracia, bastante complexo, hai moitísimas variables, e, como dicía ao principio de todo, alguna información que está aquí xa non será relevante agora. Dende xuño ata agora hai moitas cosas que non se farían desta maneira. Pero vou manter as slides e continuar con elas e direillos un pouco as pequenas diferencias que atopamos. Que necesitas? Pois necesitas, evidentemente, un LLM. Perdón, unha cosa que vou aclarar. Vou falar concretamente dos LLMs de tipo RAG, que son RAG Augmentation. Significa que o LLM está aumentado con datos persoais da túa empresa. Un exemplo no que estive traballando nas últimas semanas, para que teñas na cabeza o esquema, estou traballando con unha empresa que teñe un sistema de tickets. Cando un cliente ten unha dúbida, fa unha pregunta por email ou por ticket, esa pregunta queda respondida por un axente e iso queda almacenado como pregunta-resposta contestada. Entón, o que facemos é collemos toda esa información, pasámosla a un RAG, e a próxima vez que unha persoa ten unha pregunta similar, o AI xa sabe a resposta, porque xa foi contestada anteriormente. Iso chamase un RAG. Entón, vamos a ver, que necesitas para usar un RAG? Evidentemente necesitas GPUs, que son as unidades de procesamento para AI. Hoxe en día, casi todos os centros de datos de cloud, evidentemente os grandes hyperscalers como AWS, Google e demais, todos dispoñen de GPUs, así que son bastante fáciles de atopar, pero son costosas, moito ollo con iso. Necesitas que os datos estén localizados na rexión que a túa empresa para que estás facendo isto pode permitirse. Por exemplo, poño igualmente o exemplo dun banco. Se un banco español ou galego, queres que os datos estén en Galicia ou en España, non queres que os datos estén en Estados Unidos. Entón, busca datos, almacenamento de datos locales. Para facer o RAG necesitas unha base de datos, e chamanse as bases de datos de tipo vector search.
que son bases de datos, hoxe en día hai uns cantos modelos, que dos que falo a continuación, pero é das opcións que necesitas. E outra cosa a ter en conta é os costes, que son bastante amplios, son ás veces. Vamos a discutir diferentes modelos a hora de deployment. O máis básico sería se vos queredes un LLM para a vosa casa ou para usar, tedes unha GPU, un computador que usades para xogar, que resulta que ten unha GPU e queres ter o teu propio LLM na casa, 5 minutos. Non máis que sacar instalar un web frontend, arrancar o LLM e xa está, lo tes listo en un ratiño. O máis fácil sería usar Ollama, por exemplo, que é un servidor de LLMs bastante potente, e pois por riba un frontend como OpenWebUI e xa te quedas aí co teu propio LLM en segundos funcionando. Se queres algo un poquinho máis profesional, xa non podes usar Ollama, porque Ollama está pensado para desktops, para usuarios, non é para servidores. Entón, xa tens que considerar usar VLLM ou Ollama CCP, que son as opcións máis populares hoxe en día. Hai pequenas diferencias entre eles, os falo un pouco a continuación, pero basicamente VLLM é un pouco máis difícil de dicir, pero cando empezamos Llama CCP fai un ano era o mellor, VLLM agora está un pouco por riba, ten máis capacidades. Sin embargo, outro problema é que Llama CCP soporta moito máis hardware que el VLLM, así que depende un pouco das túas opcións. Cando xa movemos algo un pouco máis amplio, a nivel corporación, que vai ter moitos usuarios, entón estamos complicando bastante a cousa. Temos que ter un WebUI, seguramente xa non nos vale OpenWebUI, necesitaremos algo máis feito a medida. Necesitas igualmente o VLLM ou Llama CCP, depende do que necesites. E unha cosa que facemos nós, que non é tan común, nos poñemos un servidor de colas por diante. Explico un pouco adiante tamén por qué. Logo necesitamos os servidores para facer o adestramento dos LLMs e onde almacenamos todos esos datos procesados. Por exemplo, o exemplo que decía antes de un centro de atención ao cliente, por exemplo, porque queres todas as preguntas e respostas procesadas, almacenadas de un modo que pode ser usado por un LLM nunha base de datos, entón necesitas un Vector Search Database. E, evidentemente, vas a ter usuarios, e os usuarios necesitan entrar nun portal, autenticarse, este tipo de tarefas, necesitas unha base de datos adicional para controlar eses inputs. Vamos a ampliar un pouco máis o que necesitamos entón. Necesitas evidentemente os GPU units, como decíamos antes. Normalmente vas a querer NVIDIA, que NVIDIA é o máis popular. Podes usar AMD en algún dos outros, pero casi todos os LLMs están fine-tuned para NVIDIA, así que casi vas a querer usalos. Necesitas evidentemente ter un bo sistema operativo como Linux, que sea bastante recente, porque isto móvese en unha velocidade espectacular. Ás veces, se tes un Linux un pouco antigo, vas a sufrir cas dependencias de librerías. E se decides, podes usar tamén containers, tipo Docker ou Containerd. Ten os seus pros and cons. Unha vez tes todo máis ou menos posto, tens que empezar a facer manexalo. Estos LLMs, como continuamente sigo dicindo, móvense a unha velocidade estratosférica e seguramente vas a facer novas versións, novos releases cada 2 semanas. Entón, asegúrate que tes automatización lista, funcionando, e tes todo no seu lugar, porque non queres facer nada de forma manual. É unha pérdida de tempo increíble. En canto ás Vector Search Databases, de todas as opcións que hai, estas son un pouco as tres cas que me quedei. pgvector a min gusta bastante, funciona moi ben, é moi rápida, ten a desavantaxe que se tes un grupo se tes moitísimos usuarios, non escala tan ben como outras, porque basicamente tes un solo servidor e logo terás os esclavos, pero non crece da mesma maneira que outras opcións, como por exemplo Cassandra.
e Cassandra sí crece a nivel exponencial. Podes ter miles e miles de servidores e podes ter millóns de usuarios sen moito problema. Cassandra é bastante máis complicada, así que sen de manexar que Postgres ou as outras asociacións, así que tens que ter na empresa, tens que ter as capacidades para levála adiante. Outra desvantaxe que é bastante nova. O Vector Search en Cassandra saiu 6 meses, non ten moito máis de 6 meses, non me lembro agora, pero é moi recente. Ainda non foi suficientemente probada, así que podes toparte facilmente con bugs. A terceira opción, que é a que normalmente usamos, nós estamos entre pgvector, Cassandra, usamos os tres, pero a que usamos máis recentemente foi Milvus. Milvus é unha base de datos de tipo Vector Search especialmente creada para AIs, para LLMs. Así que está super optimizada para eles. Funciona moi ben. Pode ser moi complicada tamén, igualmente, de configurar. Se meter moitísimo Milvus ten como diferentes layers de deployment. Se queres facer o deployment máis básico de todos, basicamente un standalone daemon, o ejecutas e listo. Pero a versión escalable, tens que ponerlle diante Kafka, tens que ponerlle load balancers, tens que ponerlle un montón de cousas e é bastante complicado de levar. Pero é moi boa, é moi rápida. E outra vantaxe de Milvus con respecto ás outras é que soporta GPU acceleration, quer dizer que as queries son super rápidas. En canto a librerías de LLM, os tres modelos que hai, Llama, CCP, o Llama ou VLLM, como dicía, o Llama só descartas inicialmente porque é a nivel usuario, non quererías terlo nunha empresa, e te quedas entre Llama, CCP e VLLM, cos seus pros and cons. Llama CCP gusta moito, moi fácil de usar, e como soporta un montón de hardware, funciona bastante ben no meu Mac, para ser unha librería, mentras que VLLM, por exemplo, xa non funciona no meu Mac, porque non soporta o modelo. Entón, a nivel soporte, porían as dúas. Moi recentemente, tanto Llama CCP como VLLM introduciron inference, que iso é cando usas, basicamente creas un servidor de LLMs. En lugar de ter un simple servidor con moitas GPUs, tes moitos servidores con moitas GPUs, e faz un LLM inference. O de VLLM, para mí, gusta bastante máis que o de Llama CCP. VLLM usa Ray, e Llama CCP ten o seu modelo RCP que non é tan bo, para mi gusto. En canto aos modelos, pues, hai moitísimos modelos que podes baixarte de internet, de Hugging Face and Friends. Todos son bastante bons, algúns máis especializados que outros. Hai algúns que son máis bons para programación, outros son máis bons para xerais. Casi sempre vas ben con... A min gustame tanto... gustame os todos que posen aquí, pero se tenes que escoller, DeepSeek va bastante ben, se te fías dos chineses. El Llama é o máis popular de todos. Xa temos Llama 4 desde fai uns meses, ainda que non usamos tanto. O que tens que ter en conta é como de grandes son o número de bits que teñen. Por exemplo, eso vai depender de cantas usuarios podes ter simultaneamente en cada unha dos GPUs, porque depende da cantidad de memoria que o LLM usa. Deus un exemplo un pouco do que quero dicir con isto. Por exemplo, se tes un LLM de 7 billion bits e necesitas de 6 gigas de RAM, só podes ter un máximo de 2 procesos simultáneos, quer dicir, 2 persoas simultaneamente facendo unha pregunta ao LLM. O sea, se te des conta de como de hambrientos son estos procesos, que é máis eficiente o que pode ter Copilot ou desde miles e miles de GPUs para poder trabalhar nos procesos. Nunha GPU de usuario ten alrededor de 20 gigs, o sea que pode ter 2, 3, máis ou menos un tempo.
Eso por eso es importante a enfermos que preocupan más. Hay que ver, por ejemplo, este es unas es como hacer de memoria, ponerse como todos. Eso es por lo que necesitamos tanto distributed inference. Eso quiere decir que si tienes un servidor con 10 GPUs, tienes un montón de usuarios que hacen preguntas más o menos. O que falla inference que divide esa pregunta en layers e manda de uno desses layers a unha das GPUs. De modo que moitas preguntas potencialmente poden ser subdivididas en pequenas partes que poden ser contestadas por múltiples GPUs potencialmente. Eso dá muchísima amplitud de capacidad. Si no, se tienes que cargar todo o elemento nunha sola GPU, como vimos en esta gráfica antes, pues son de otros preguntas. Tienes un montón de GPUs, los layers, entonces puedes hacer un montón más de preguntas. Perfecto. Ainda así, hay un problema bastante gordo de base, que es que muchos de estos sistemas, tanto RealM como OLAM o LAMCP, non ten ningún sistema de colas. Que quero dicir con isto? Se eu como usuario sei que o que a GPU se pode contestar as preguntas simultaneamente, falo de 10, morro. Básicamente, se pode ir atrás, pero básicamente diciendo server non responde. Porque non é capacidade para todo. En ningún destes sistemas temos a capacidade de bloquear o usuario. Todos son pregunta, o primeiro que gaña, ademais, aí se queda. Por eso nos empezamos a implantar o sistema de colas. O que facemos sempre, por diante, usamos RabbitMQ, que é un sistema de colas bastante flexible de configurar, de modo que controlamos a velocidade dos usuarios que poden facer as preguntas. É dicir, se eu como usuario for un preguntar a mismo, en lugar de ir directamente polo LLM, o API vai a unha cola. E o consumer desa cola vai a fazer a pregunta que está libre, responder a pregunta e poñer a resposta back en unha cola para o usuario que poda vela. Desa maneira controlamos exclusivamente, evitamos que un proceso o usuario poda cargarse todo o sistema de un só café. E ao mesmo tempo o que facemos tamén é o exemplo de antes, que é un GPU que se pode responder as preguntas simultaneamente, os textos consumer. Entón, xa está controladísimo para que se pode ter o run do sistema. Moitos xente que sempre pregunta, debemos usar containers? Como Docker, sí e non. O problema é que os containers, primeiro, engaden un pequenísimo, pero que se pode notar sobrecarga, tanto na rede como na CPU dos servidores. Casi o podes ignorar porque é moi pequeniño, pero aí está. O maior problema é o tamaño dos containers. Ten en conta que estes LLMs, os máis pequenos, son de alrededor dos 6 gigabytes. Tens que ter o LLM, e por riba tens que ter todas as librerías que necesitas para o teu API. E, curiosamente, estas librerías, se vedes aí, por exemplo, Llama CCP con o básico máis algunha que outra cousa, son 6 gigas. Entón, imagínate que o teu container ten que reiniciarse cada poucos minutos, porque tivo un fallo que fora, e descargarse un montón de gigas de cada vez. Así que tens un verdadeiro problema de que o teu servicio pode estar caído durante un bastante tempo hasta que o container foi reanimado. Outro problema é de storage. Se lembrás de un segundo, estamos falando de entre 6 e 15 gigas por aplicación, por consumer del LLM. Eso ten que cargar o LLM en memoria. Quer dicir, que ten que ter esa cantidad de datos de disco a memoria. É o problema de cold start. Se tes un disco moi lento, estamos falando en lugar de segundos, de minutos, en que o teu proceso está levantado. Os storages nos hyperscalers, AWS, Google Cloud, estos son moi lentos. Ademais de son moi caros, son moi lentos.
se divides aí as velocidades, podes ter cold starts de 15-20 segundos, que é bastante para un proceso. Esos son os modelos pequenos. Se tes un modelo grande de 30 ou 100 gigas, enche digo. Entón, despois de facer un montón de investigación e moitas probas, pues, basicamente foi o modelo que nos quedamos, que decidimos usar RabbitMQ para as colas, usar unha aplicación web personalizada para cada empresa, na que controlamos os usuarios, temos Milvus como base de datos de RAG, el tema para monitorizar todo, que nada se cae e todo funcione, pues Prometheus en Grafana. Outra cosa que temos que facer, cando estás falando de RAG, tens que adestrar os modelos continuamente. O exemplo anterior de un centro de atención ao cliente, un centro de chamadas, un centro de soporte técnico, no que estás todos os días tes novas preguntas e respostas que queres entrenar o teu LLM con elas, pois tens que procesalo a través dos GPUs e mandalo á base de datos. Idealmente queres ter unhas GPUs dedicadas para iso, para que continuamente estar procesando. Senón, acabas usando recursos dos teus usuarios. Temos o RabbitMQ, como decía, para as colas, Milvus como base de datos, e as GPU nodes. Vamos a esquecerme desta gráfica. En canto a monitorización, pues, Prometheus en Grafana, que é o que son os estándares na nosa empresa, e logo temos tamén unha pequena base de datos na que almacenamos todos os referentes usuarios. Eu como usuario doume de alta no servicio, quedan todas as minhas preferencias aí guardadas e quedan tamén, importante, os rate limits. Por exemplo, se decido que, como manager, que esta persoa só pode facer preguntas sobre isto ou só pode facer unha pregunta cada minuto, pois aí é onde configuro os límites. Como se adestra unha base en RAG? Moi sincero, basicamente o dos datos, sempre funciona bastante ben usar os PDFs, basicamente faces os cosas a información que queres, PDFs, mandas o RAG para este instrumento. Os procesas e os guardas na base de datos. O único importante aquí é que como isto é un proceso continuo, vas a hacer con un mínimo de cada 24 horas, seguro que tens unhas pipelines que fan procesos automáticos. Se usas Milvus, como usamos nós, é moi cómodo tamén usar esta función de collection, que podes fazer unha diferente collection cada día, os datos son reciclables día a día, que sea algo novo. Vou comentar un pouco como entón, que necesitas para empezar a implementar? Necesitas baixar un modelo, e podes usar os modelos free, tipo DeepSeek, como antes, ou Llama 3 ou 4. Face o sitio de Autotopas, aí podes descargarlos sen problema. É importante que teñas uns discos rápidos, non estructuras RFS, que dependen demasiado lento, pode estar infinito. Pequenas cosas que nos topamos, por exemplo, se utilizar la base CPU o VLM, ningún deles está configurado para usar NVIDIA CUDA, por defecto. Se moitas veces sin tecnología, isto é moi lento, claro, tens que copiarlo ti. Se non compilas o soporte para CUDA, estamos usando a CPU en lugar da GPU. As librerías cambian prácticamente a diario. Eso sí que horror, porque eu teño un código que escribí para 2 semanas e non funciona. O sea, teño que actualizar as librerías para eso. Eso é moi importante. Usar, como todo está en Python, usa Visual Environments en Python para asegurarte que estas librerías cada ben versionadas, y que no estés problema de que no se versión un pouco de código
Además son como te dije antes, son enormes. O sea, cada bicho enorme de unos 7 días. Otra cosa que hacemos es que no usamos Kubernetes para las GPU units, sí usamos Kubernetes para todo lo demás. Entonces, cuando hablaba antes de esa pequeña base de datos, la que tenemos usuarios o virus, todos los sistemas de optimización, todas esas cosas van en Kubernetes. Mucho más órganos de administrar. Claro, ¿dónde ponemos nuestros Kubernetes? Nos preferimos siempre on-premises, en los usos de estos que debe ser muy buena opción. Senón, intento usar como falamos antes de la privacidad, intento usar un centro de datos local que esté en Europa. Es un integrator de los hyperscalers. Otra cosa que es bastante coñazo, por decirlo de alguna manera, son los drivers de NVIDIA. También puede ser que falabas de que los drivers de NVIDIA es difícil de instalar, hay 25 años y siguen difíciles de instalar. Es increíble. Hay una opción, si decidís usar Kubernetes para GPU, hay un Kubernetes Operator por NVIDIA que funciona muy bien, pero si no, Ansible no son para esto. Difícil plantear que fallan. Ok, hasta que somos unos fanáticos de GitOps, somos muchísimo a CD, no lo recomendamos en este caso, porque nos consideramos que toda estructura de la es crítica. A veces el CD no lo veo muy bien, con tantos cambios continuos. Entonces yo controlo mejor los protocolos de usar Terraform Ansible. Ahora sí estamos para el usuario, para programas de usuario a nivel a web UI para los usuarios, a un sistema de monitorización, cosas que no son críticas, que no meterían GitOps como LLMs. Así empiezan las cosas. Como esto es todo diseñado, pues queda algo que más o menos pareceréis, que pasó a pregunta va a las cosas de RabbitMQ, un API cosas de pregunta, pasa por el LLM, el LLM responde, pues pones la respuesta de la cola, a web la respuesta de esa cola y pasa al usuario. O sea, todo un proceso cíclico. De ese modo tenemos esa limitación de que no permitimos al usuario pasar a ser simultáneos y controlamos lo que puede hacer con nosotros. Un montón de cosas que hay que tener en cuenta a la hora de crear LLMs. Una de las más comunes os prompts. Os prompts é tipo cando faces unha pregunta de que tempo de facer hoxe? Calquer tipo de pregunta. Pero se tes un LLM utilizado, dedicamos un LLM sobre pesca, pues puedes preguntar a un LLM de pesca que dé unha receta para unha modelo, que facer preguntas especialmente sobre pesca. Non pode ser ese tema de conversa, tens que facer os prompts ben diseñados para que iso suceda. Me encanta eso no se puede ver la traducción de verdad, non é un meme. Eso de que os rusos ten un montón de bots que son todos por AI, e a forma de seleccionar AI pues facer unha pregunta que non está relacionada co tema que estás tratando, como o tema de demografía para moderna. Este é a mesma pregunta ao noso LLM, que contesta que non pode darte esa información porque non é relevante sobre o tema. Os usuarios son difíciles, así que tens que ter cuidado con as cosas que debes facer, unha delas moi común é a que te hacen insultarte ou decir palabrotas e cosas así. Entón, yo igualmente bloquear non son compartes dese sistema de usuario, controlar os usuarios normales, se pasan 300 tacos, pois vas a ser bloqueado.
faz máis preguntas, van ser limitadas. Bueno, un pouco que está dicindo, sei que tes os limits, que se limitar facer simultáneas, que todo o LLM sea bloqueado. Moi importante máis que ainda que o control desas nivel de usuario, de frontend, de UI, ten conta que os resultados, comentar buscar as cóxicas, intentar fazer dentro do API e mandar preguntas por baixo, que ese limit rate implementado non só na web, sino tamén no backend. Unha vez que todo instalado, tens que ter monitorización. A mí encantoume esta aplicación cando a descubrín, que chamase Phoenix, proporciona telemetry para todos os LLMs. Cando estás a nivel programando un LLM, debo aclarar que non son programadores, son DevOps, pero cando estás metido en temas de LLM, tens que diagnosticar un problema, proporciona un montón de información para ver onde está o problema. É moi boa aplicación. A nivel dos outros sistemas, pues os típicos que son perfectos para controlar se os servicios funcionando e se non hai ningún problema. Donde decía ao principio de todo que moitas cosas non nos faríamos desta maneira. De feito, xa cambiamos. Hai moitas cosas que xa facemos non somos tan estrictos. Por exemplo, antes, cando empezamos a facer os clusters de LLM, usamos basicamente o noso servidor, con moitas GPUs, varios consumers, e todo queda aí estandarizado. Que pasa? Que os modelos LLM están facendo moito. Ahora o modelo de 30 gigas é normal, tengo que repostar. Esos modelos de gigas non cargan na GPU, ten que ter unha. Por isto que se empezou a usar clusters. Eso que explicaba antes de que tes o layer, que cambia cousas, diferentes layers, que cada unha das preguntas se pasa diferentes GPUs, xa non se fai dentro do servidor, fai dentro do cluster. Este é un cluster semanal. Usamos o Array, que bastante o que cada un dos servidores está funcionando un servidor Array. Que cando un cliente manda unha pregunta, esa pregunta queda layered e distribuída a todos os servidores simultáneamente. Eso nos dá muchísima capacidade para facer moitas preguntas simultáneas. E ao mesmo tempo permite-nos crecer de forma horizontal. Se nos quedamos sin capacidades, ten que aplicar os servidores. Super interesante o mundo de AI, estou enganchadísimo, nunca vi cosas cambiando esta velocidade. É moi difícil manter o ritmo, pero sigue sendo interesante. Por exemplo, digo aí que o clustering non vai ser unha opción pronto, xa non é. Clustering xa non se pode facer clusters dentro dos servidores, necesitas moitos GPUs. O RAIs é importante. O que estamos vendo tamén cada vez máis os modelos especializados, sen ter que pedir eu quero unha empresa de esto, eu quero sobre isto, para que quero que saiba de outros asuntos que me importan. En velocidade, sobre todo o que está pasando en Estados Unidos con Trump, moitos clientes nos din nos non queremos estar en Estados Unidos, necesitamos ver a Europa que podemos facer. E por este caso, por futuro, que quede claro. Moitas gracias. I'm going to ask in English. So are you guys only working with LLMs, or are you also using other modalities? Or for example,
image generation or video generation or something. No, most of the time we only... Repeat the question, so let's repeat. Preguntas si trabajamos con el texto, text-based LLMs. If you are working with other modalities than text. Preguntas trabajando con texto. Not really at the moment, no. Only with text-based LLMs, because our customer base is demanding. Most The customer our base. customer base is not looking after text or images or videos, only of text. But there's no difference on the only difference between this model and using video is the LLM using the model. Instead of using Llama 3, you use Quinn or Keen. exactly. But the process is identical. Yeah, and I have a second question. Do you want me to use the microphone? Yeah. Yeah. So you said about privacy, but actually during inference time there is no privacy for the end user because the admin still sees whatever happens on the server. So the privacy the privacy you are speaking about is just between the company offering the inference Correct. and the user. Correct. For example, in our case, we are looking at confidential computing, where not even the admins, have access to whatever happens during inference. Yeah, I think the use case is a little bit different to what you just said. So most of our customers, they are based on that they are working with customer data, and they don't want customer data to be leaked out to other systems. So things like credit card numbers or personal details, things like that. So it's not that the users know able to interact, they use the LLM properly. It's more like make sure you're not copying and pasting customer data into the LLM, and that will be leaked out to the internet. Usa aquí el micro, así que lo sí. después. Gracias. Buenas. Que si tenéis algo de experiencia implementando agentes en vez de modelos de LLM, digamos no tan grandes, sino eso más bien a nivel de, si son al final QA o de question answer, si haciendo agentes es un poco más sencillo y si hay clientes que están dispuestos a implementar eso en vez de los modelos, digamos, más grandes. Sí, de feito, unha empresa ca que traballamos moito, que chamase Axonops, eles fan un produto que é de monitorización de Kafka e Cassandra, que é moi interesante. E o que están implementando agora é un MCP server para a súa aplicación, de modo que o usuario poda facer preguntas sobre as súas bases de datos. É unha das cousas que están facendo. Pero é un caso un pouco máis excepcional porque non é tan común que nos pidan iso. Prácticamente é a primeira vez que nos atopamos con ese modelo. A nivel para nos facelo non hai moitísima diferencia. Similar o proceso de creación. A diferencia é como o usuario interactúa. De los slides, I'm going to ask in English. So in one of the slides you had something like you shouldn't use the same GPU, I think it was, for both training and inference. How do you guys do it? Can you share? What's the good way to do it? Yeah, of course. So the reason not to use the same LLM GPUs is because during the process of training, you're using resources that could be used by a user. So How do you do it? So the good thing about the training part is that you don't need those GPUs all the time. So our CI/CD, our pipelines, they will bring up the servers with GPUs, do the training, and then destroy them. Training, I presume, is quick, no? Correct. Hola, outra vez. Aparte de facelo en layers, non me quedou moi claro, porque realmente entón o que faz que é dividir como a mesma pregunta en diferentes partes independentes entre sí e entrenalo aparte, ou... No, non é algo que faga o programador, é algo que se fan as librerías de VLLM ou LAMCCP. Por defecto, cando configuras o proceso, ti defines cantas layers queres crear e defines o tamaño dos layers. Entón, internamente, ahora non sei como fai, imagino que dividen tokens, ahora que non sei, e manda cada unha das layers a un dos GPUs. Ou podes ver nos logs, cando faz unha pregunta, ves que está being layered,
e ves as diferentes procesos. CPU está facendo esta layer, CPU 2 facendo esta. Desde respostas máis ou menos, é igual. É igual. Todos os comerciais como Copilot, ChatGPT, todos son layers, exactamente o mesmo proceso. Gracias. You are talking also about cold start. Oh, sorry? Cold starting, Cold so start, that it, yes. for a better experience for the Yeah. users. I presume you don't keep the GPUs open all the time so that it's loading faster, or there's an intermediate layer, or how do you do such that they don't have to start every time for the GPUs to? No, they have to be running all the time, so there was the cold start will be too So you have fast. big. So remember those RabbitMQ consumers I was talking about? Yeah. Every time a consumer starts up, it's a Mm. cold start. It will take between 10 and 15 seconds to start up, and then it stays up, just reading from the queue. And we only stop it when we do a new release or it crashes. Right. So when you stop it, what happens? Someone else has to come and wait all that long, for it? Yeah. So you only have one consumer. There's an option for the user has to wait until the And then it consumer boots is up up and again, running. no? But there's always more than one consumer, so you don't usually see those cold starts. Oh, okay. The exception is using Kubernetes, and you have a very small cluster of Kubernetes, and once your nodes goes down, then all your consumers go down at the same time. That's one of the reasons we don't really use containers that much, because you amalgamate too many consumers into one place. If you use Kubernetes to do it properly, you still need to do one consumer or two consumers per Kubernetes node. So it kind of defeats the point of using Kubernetes. Kubernetes is designed for putting together lots of containers in one node, but with consumers you can't, because otherwise you don't have enough memory, and then you call the start is massive. So you guys handle this infrastructure yourselves? Yeah. Oh, really? Good job. We do all the infrastructure and everything. It's the only way to do it, really. Yeah, because everywhere, it doesn't matter, Modal, Banana, or many other services, when you look, you have to look specifically into this as well, how long, the cold start Correct. period. Yeah, All right. and that's why small things like the size, the speed of your disks is so important, because we tend to use bare metal with SSD disks. That's not, I presume, no? That's why we stay away from the cloud, Yeah. except for training, just because it's cheaper. But we stay away from the cloud and we use bare metal instead, because it's much cheaper. Yeah. And we don't suffer from the cold start, because we're using SSD disks. Or, as much. With SSD disks, there's not it's better, you say? Yeah, because you still need to store all the libraries and the LLM models. Yeah. Okay, I'm gonna look into it. Thanks. Aí falabas de precio tamén, no? E a miña curiosidade é, porque isto ten moito sentido para empresas grandes, non? A empresa grande que se pode permitir ter a súa propia infraestructura ou ter as súas cousas montadas por sí mesmos, non? Como de lejos está a posibilidade de que isto chegue a un usuario final, non? Que un usuario final poida ter este tipo de sistemas, non sei, máis privacy friendly Sí. ou con máis control, non? Pois vai depender depender na cantidad, no número de usuarios realmente, cantos usuarios tes. Por exemplo, se usas Llama 3 e tes un servidor con 3 ou 4 GPUs, só tes 10 usuarios, tes máis que de sobra. Se tes uns centos de usuarios, entón non te queda outro medio que ter un montón de servidores. Eso non é verdade que é caro, non te queda... Cosas que debes facer para reducir precios. Usa bare metal, moito máis barato. Por exemplo, usamos un proveedor que está basado creo que en Alemania, que se chama Hetzner. Por $100 tes un servidor con GPUs ao mes, o sea, non é nada. Comparas o mesmo con AWS, pagarías 1000. Vale, sí, é caro, pero moitas empresas poden permitir iso. Non sei se hai alguna pregunta máis. Pasar por aí. Comentar un poco sobre algún ejemplo de los errores que tuvisteis
o problemas que os dio corriendo con GitOps, pues modelos LLM, si es por tener demasiados restars innecesarios que a lo mejor interesa disminuirlos, o qué clase de problemas encontrasteis? Realmente non atopamos ningún problema especial, simplemente que démonos conta que era unha infraestructura demasiado crítica para nos darlle confianza 100% o GitOps. Entón decidimos manterlo máis estrictamente, sobre todo porque facíamos novas versións moi rápido, moi continuas. Eso, obviamente, por riba, o software é bastante grande en tamaño, ¿no? Entón, realmente non había ningún problema en canto a GitOps de por sí, simplemente que decidimos que non confiábamos suficiente nel como para usalo. Preferíamos controlar máis estrictamente. Por evitar posibles problemas, ¿no? Exactamente, Sí. máis para evitar, máis que non estivemos realmente, simplemente para evitar Claro, es como, experiencias anteriores de outros proxectos. es como que te se puede enfrentas a correr la aplicación más complicada posible, intentas poner todo lo posible para que haya evitar problemas. pasar. Correcto. Bueno, no sé si hay alguna pregunta más. Bueno, pues muchas gracias, Sergio, por todo. Gracias a vos.